Pregunta de dona Yolanda Díaz Pérez, portavoz do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, sobre os servizos e bens públicos que está a perder a cidadanía a causa do crecemento da débeda pública galega. Ten a palabra para formular a súa pregunta, señora Díaz Pérez. Grazas, presidenta. Bos días. Señor Feijóo, supoño que coñece como a min os datos que se veñen de publicar en marzo respecto da débeda do conxunto do exercicio pasado do ano 2014 e supoño que coñecerá como a min, e non dirán que están inventados, o crecemento imparable da débeda do noso país. Volvo a repetirlle que vostede é o presidente máis caro da historia democrática de Galicia, o presidente que costa 10.000 millóns de euros aos galegos e ás galegas deste país, nunha situación terriblemente alarmante, señor Feijóo, porque o único que crece a débeda, 10.000 millóns de euros, e o que decrece é a economía, como ben o sabe, xa falamos na anterior sesión de control, estamos 7 veces por debaixo do crecemento da media do PIB do conxunto estatal, fechamos o exercicio pasado con un crecemento de 0,1%, señor Feijóo, e como sabe demais, nun país no que tan só, segundo os datos de liquidación do seu orzamento, deixan sin executar un de cada 3 de euros adicados a investimentos. Por tanto, nunha situación calamitosa, señor Feijóo, pero mire, o incremento da débeda dende que vostede chega, casi chega a 6.000 millóns de euros, exactamente crece nun 150%, como din non nos, sino que reflicten os datos do informe de contas de este país. Este informe do Consello de Contas di cousas moi interesantes, señor Feijóo, tan interesantes que, como por exemplo, pasamos da carga financiera que pagaba este país cando vostede chegou, que era tan só do 3,9%, ao que hoxe pagamos, ou deberíamos pagar, que é nada máis nada menos, señor Feijóo, que o 28,4%. Pero insisto que o Consello de Contas di cousas moi interesantes. Di, por exemplo, cousas tan interesantes como que vostedes son opacos cando falan da débeda, non hai luz e taquígrafos sobre algo fundamental deste país. Segundo, fala efectivamente dun incremento máis que notable e fala de que estamos nunha situación insostible respecto en termos de débeda para o conxunto de Galicia. Pero fala de algo tamén relevante, señor Feijóo, que eu lle quero preguntar, igual que fai o Consello de Contas, e a verdade vai ser a herdanza maldita cando vostedes se vaya de Galicia que lle deixe aos vindeiros gobernos e que lle deixe a este país. O Consello de Contas pregúntalle á Xunta de Galicia como vai facer para compatibilizar a reducción neta do endebedamento para acomodarse ao 13% que teñen fixado grazas a esa reforma nocturna do 135% da Constitución, que exixe, como sabe, baixar en 920 millóns de euros anuais ata chegar xustamente a ese 13%. Nos pode dicir vostede, señor Feijóo, como vai facer para isto? E nos pode dicir, señor Feijóo, como pode xustificar que dende que vostede chegou vayamos a razón de incremento de débeda de 100 millóns de euros ao mes? Este é o prezo que lle costa vostede a Galicia, señor Feijóo? Moitas grazas, señora.